Amigos, amigas, hoxe Radio Líder Santiago achégase ata o Concello de Noia. Por certo, mandamos un saúdo ao noso compañeiro Ton Lorenzo, que é como se estivera vendo por aquí. Estamos na Sociedade Liceo de Noia, unha institución neste concello. Temos o seu presidente, o meu carón, Óscar Prego. Óscar, moi boas. Hola, que tal? Moi boas tardes. Bueno, estamos nunha institución dentro de Noia a piques de cumprir os 100 anos aí en nada. Pois sí, este ano cumplimos os, si mal non lembro, creo que son 98 anos, no, 94 anos, porque se fundou en 1928, e bueno, pois sí, unha sociedade cultural e recreativa con moitísima historia, moitísimo arraigo na nosa vila. Bueno, antes de falar do presente e do futuro, porque hai unha presentación moi activa, tanto de actividades culturais como deportivas de cara ao outono e inverno, tamén durante o verán, todo o ano. Pero como naceu esta sociedade liceo aquí? Cal era o propósito no ano 1928? Pois, según contan a historia do liceo, a historia recente do liceo, pois foi como xurden moitas veces as cousas da maneira máis sinxela. Un grupo de amigos que se decidiron xuntar para buscar algún sitio e ter algún espacio donde poder desenvolver as súas inquietudes culturais. Cancións, expresións artísticas de todo tipo. Entón, aquelo que empezou sendo unha reunión pois de amigos e achegados, pouco a pouco foi collendo impulso, foi collendo sustancia, como dixéramos, foi pasando tamén por diferentes peripecias, por diferentes locais, aumentando o número de socios, fíxose moi popular, e así pouco a pouco ata chegar hasta hoxe, pasando pois por unha guerra civil, por unha posguerra, unha ditadura, unha pandemia que tuvemos que pasar todos fai pouco, e ata hoxe aí a tope, gracias sobre todo aos nolleses que forman parte desta sociedade. Bueno, un breve exemplo, resumiu 100 anos de historia, pero a verdade é que pasou moitísimo. Eso quere dicir que a cultura, o deporte, ao final a sociedade unida pode facer xeitos como este, non? Por suposto. Si todos fixamos un obxectivo común e tentamos loitar para acadar ese obxectivo, ao final entre todos consíguese con máis, menos esforzo, aportando cada un as súas virtudes e todos necesarios, nada imprescindible, sempre. É unha sociedade, hai que asociarse, hai distintas actividades. Que é o que a día de hoxe ofrece a Sociedade Liceo de Noia? Pois a Sociedade Liceo de Noia a día de hoxe ofrece un espacio multidisciplinar, onde hai preto de 25 actividades diferentes ao longo digamos, o curso lectivo, o curso escolar, actividades de tipo musical, de tipo artístico, como dibuixo, actividades deportivas como artes marciais, bádminton, tenis de mesa, de todo tipo. Temos despois convenios e colaboracións con clubes de lectura que veñan aquí a desenvolver as súas actividades, e despois a maiores, a Sociedade Liceo procura tamén organizar eventos que sexan do gusto de todas as franxas de idade. É moi complicado porque aquí hai socios socios non, pero beneficiarios e xente asociada desde ben pequeniños hasta moitos anos. Entón, todos temos diferentes inquietudes, diferentes gustos, pero intentamos cubrir o que se pode. Cantos socios levas a conta xa? Ou... Mais ou menos, ahora estamos en torno a uns 2.600, 2.700 socios. Cuidado. Socios, a parte dos seus beneficiarios. Quero dicir, temos a figura do socio, pero despois está o beneficiario, que pode ser, como no meu caso particular, son o socio, pois teño a miña muller, que é a beneficiaria, e a pequena tamén que é beneficiaria. Entón, a parte dos socios temos... Vamos, que aumenta, se multiplica. Exactamente. Considerablemente. Están vendo as nosas costas, os que estén escoitando esta entrevista na radio, que vayan directamente ao noso vídeo en Facebook, porque as nosas costas está o escenario do teatro. Sí. Nesta sala temos un escenario equipado moi dignamente. De feito, aquí temos tido actuacións de xente tanto do mundo do teatro como do mundo da música, e todos marchan encantados tanto do espacio, digamos, escénico que teñen, como da técnica que tamén temos aquí en canto a equipo de son, altavoces, PAs, mesas, luces, etcétera, etcétera.
este espacio compartido por outras actividades, é un espacio, como dixen antes, multidisciplinar, pero aquí tamén pois, organizamos eventos, já digo, teatrais e musicais dignos do que é a Sociedade de Liceo, do que é o Pueblo de Noia e do que é Galicia. Agora imos falar do que se proxecta agora de cara ao outono verán, pero do que viches ti aquí personalmente, que foi con que te quedaches? Así, algún concerto, actuación, Eu aquí, obra? A ver, no tempo que levo Ton como... Lorenzo, que me dixo que estivo aquí actuando... Ton Lorenzo, sí, ven por aquí, é un socio activo do Liceo e desde aquí tamén lle mando un saúdo porque sí que nos dá moita axuda a hora de difundir os eventos e actos que se fan no Liceo e iso de agradecer. Eu, con que me quedaría? Pois non o sei, é que aquí houbo desde presentacións e premieres de series de televisión como Velvet, que se fixo aquí, e viñeron todo o elenco de artistas e protagonistas, incluso andaba Ton Lorenzo con un micrófono inalámbrico entrevistando a xente, creo recordar. Eso foi un acto super importante. Aquí gravouse tamén este sitio onde estamos, da serie esta famosa de Fariña, aquí gravouse era a sala do xulgado, onde fixeron os xulgados da Operación Nécora. Estamos no xulgado de Fariña. De Fariña, ahora mismo estamos nese espacio, tal cual, onde estaban os xuíces, abogados, acusados, testigos, todo eso. Eu que sei, hai moitísimas anécdotas, e despois xente super importante, aquí lle estuvo desde, non sei, Neira Vilas, fixo unha das súas últimas aparicións en público antes de fallecer, non sei, artistas de talla mundial, temos obras de Alfonso Costa, que sei, estuvo Pablo Carbonell por aquí, a ver, creo que... Podería seguir e seguir e seguir, porque cando di multidisciplinar, pois mira, dende un decorado televisivo ata grandes ilustres. Que o que temos por diante? Porque vai haber humor, vai haber música en directo, que temos programado? Pois agora de cara ao outono, que comenzamos agora xa en nada, bueno, pois temos para o mes de outubro temos previsto a actuación do monologuista de Goyo Jiménez, o de outubro. Son destas oportunidades que un, bueno, pois pensa que para o Liceo que non se deben de deixar escapar. Entón, xurdeunos a oportunidade que pudiera vir aquí e aquí o imos ter. Tamén imos ter outro monologuista, Miki Decai, e no mes de novembro pois vamos ter os míticos Burning, a banda de rock que este ano fai 50 anos, están de xira e tamén pois foi unha oportunidade de poder traelos aquí. Pensamos que a sala cumple cos requisitos para poder pasar unha boa noite de rock, todos os que xa temos unha edad que tamén o merecemos. E despois, pois tamén temos máis cousas xa de cara ao Nadal, pois os típicos bailes, os míticos bailes de Nadal, de fin de ano, a ver se volvemos a facer un mercadillo de artesanía, as xornadas do cómic. A ver, a actividade do Liceo non para. Isto é un traballo enorme, nos quita moito tempo das nosas familias, pero é unha responsabilidade e de momento facémolo con gusto e con ganas. Que interesante, cartelazo, todo o que vai vindo, todo o que se vai programando. Óscar, agradecerche que nos deu unha visita por todo este amplio edificio da Sociedade de Liceo en Noia, os 100 anos que están a piques de chegar. Agradecerlle a Ton Lorenzo tamén que nos facilitara o poder estar aquí hoxe. E, bueno, para todos aqueles que aínda non descubriran o Liceo de Noia, que deben ser 2 ou 3, xa non hai excusa. O vindeiro día 10 xa, primeiro espectáculo aquí con Goyo Jiménez, o día do meu cumpleanos. Adivinen que me vou agasallar. Pois vir aquí a disfrutar. Moi ben, serás ben recibido. A ti. Veña, unha aperta. Chao.